Vos aínda non me coñecedes, pero convídovos a que me acompañedes na miña viaxe. Preséntome. Eu son Leo, a protagonista de Ámote Leo A, unha novela de Rosa Neiros. Veredes, a miña maior ilusión durante estes últimos anos era facer unha viaxe arredor do mundo con meu grupo de amigos. Para iso, mentre estudaba a miña carreira, traballaba e aforraba todo o canto podía. Mais agora que chegou o momento de partir, os meus colegas deixaronme tirada. Leo, agarda. Somos o clube de lectura do ACFIS e lemos o teu libro. Queremos ir contigo, podemos? Pois claro, vinde. Primeira parada, Portugal. Ali agárdame Rubén, un amigo dunha amiga, que me ensinaron a cidade luminosa, mas para mí, húmida e cincenta. Quizais como me sinto eu. Así, pasearon xuntos polo bairro alto e pola baixa, por Balén, polo Castelo e San Xorxe, polo Xiao, polas Docas, pola Avenida da Libertade, polo Marqués de Pombal, polo Rosío, pola Universidade, por Praceres, pola Alfama, polo Cabo. Os seus pasos enredáronse e afastáronse polo estrado de Lisboeta. Porén, as súas olladas non chegaron a concluir, e Leo aferrábase a voz de Rubén como banda sonora dunhas imaxes que desfilaban a cámara lenta ao seu redor. Agarrado aquel fío invisible, era máis doado non sentir vertixe. Non houbo recanto da cidade que non visitasen, e, contradictoriamente, Leo sentía que a cidade lle escapaba, que nunca chegaba a ela. E, a pesar de que non estivera un único minuto só, nunca tan soa se sentira na súa vida. Viaxar consistiría únicamente niso? Tan só niso? Unha sensación de frustración apoderouse completamente dela. Lisboa xa deu todo de si. Barcelona, próximo destino. Imos! Andou cara a Ramblas e, dende ali cabeou polo seu espiñazo ata enlazar, máis arriba, co Paseo da Gracia. O frío escribíase nos bazos dos transeúntes e os mimos da rúa apuraban os derradeiros minutos de repouso na procura de moedas. A Ramblas, ou sexa, estafadores, vendedores de lotería, de flores, un payaso, pousadeiros, Charlotte, mozas de viaxe de estudos, prostitutas, un romano, tres bruxas, vendedores de panos, souvenirs, mendigos, unha raíña cristiana, malabaristas, policías locais, caricaturistas, mantas de CDs e DVDs coas últimas novidades discográficas do momento, mazas asadas, un toureiro, castañeiras, repartidores de publicidade, bebedores de cervexas, bolsas de Zara e do Corte Inglés, prestidigitadores, viaxeiras de compañía low cost, maletas de rodas, masaxistas, cafures, o mesmísimo Dalí. Aquel espectáculo na rúa foi o segundo que Leo viu de Barcelona. Barcelona foi a cidade dos contrastes, deu-me a luz que precisaba. Ali vi momentos moi duros e momentos maravillosos. É momento de pasar páxina. Próximo destino, Granada. Club, imos! A Alhambra pareceulle un monumento máis fascinante que Piranuco. Hai edificios que maravillan pola súa magnificencia, pero non van máis alá un mero arraio estético e frío. Porén, hai outras obras de arte que, de súpeto, fan estourar fogos de artificio no corazón. Sen saber moi ben como, as filigranas no xeso, as cores, as formas xeométricas, os olores, as bóvedas, os ocres, as fontes, os xardíns, a auga que escorregaba mansiña, foron secuando no seu peito e provocaronlle unha emoción intensa. Asomada no oratorio de Mixuá, cara a cidade, coa calor da pedra do ouro no lombo e o peso da historia nas pálpebras, Leo sentiu que aquilo podía ser algo parecido, se cadra, a felicidade. A un breve e intenso lampo que sempre escapa, pero do que, ás veces, somos incrible e dramáticamente conscientes. Sí, como botara de menos. E que mágoa lle había dar perder Granada, como va a contigo. Granada, imprescindible. Volverei, mas agora preciso aires de mar. Cádiz agarda. Seguídeme.
Esta é a cidade de Baluarte, cidade heroica onde se proclamou a Constitución de 1812, a famosa Pepa. Din que nunca as tropas francesas e inglesas lograron entrar grazas ás súas murallas defensivas, aos canón, ás salinas e ao océano de Sol. Aínda que non estou eu seguro de que lograsen deter todas as rachas piratas ni todos os ataques que deberan de chegar de África. Seguro que algunha incursión nocturna houve, e saqueos, incendios e vinganzas. Ai, aquí paga a pena soñar con ser corsario e vencer os seus muros e as súas fortalezas. Temos que andar ás presas para poder ver todo. O barrio do Pópulo, a praia da Caleta, co seu balneario da Palma, o barrio da Viña, o Teatro Romano, a Igrexa de Santiago. Cádiz foi a gran descoberta. Mais agora, cambiando de aires, que vos parece se vimos a máxica e labiríntica Marrakech? A fermosura de Marrakech non reside nos pazos abandonados, nin nas tumbas saharís, nin na esbelteza de Couturier, tampouco nas mercadorías dos cocos. A beleza desta cidade está nas palabras e nas imaxes, que duran apenas segundos. Así, é fe merecedora, compre querela e odiala. A sensación de claustrofobia, de labirinto imposible, de vulnerabilidade do teu andar, multiplicarase na medida. Sabes que se perdes ese compás frágil conformado por instinto e pola repetición diaria dos mesmos pasos, será difícil regresar ao lugar de partida. Con todo, en Marrakech é imprescindible perderse para topala. Compre remexer nos seus tocos, fuxir dos circuitos invisibles trazados pola voz dos guías, buscar o voo baixiño dos milleiros de andoriñas que enroscan o aire, e seguidas. Aquí remata a primeira parte da miña singular viaxe. Ei, agarda! Que é iso? Supoño que se queredes descubrilo, teredes que seguir lendo os libros da triloxía Amo Te Leo A.